Hola, escoítase. Bueno, hola a todos, que tal? Cantas caras conocidas por aí. Imos empezar as conversas no salón. Non sei se está petardeando moito isto. Sí. Bueno, as conversas no salón que hoxe pois o que imos facer aquí é reunir un detrás doutro unha serie de autores moi destacados. Estou moi contenta non só de presentar as conversas deste domingo, senón de que os autores de hoxe sexan tanto de infantil como de adultos, como de banda deseñada, porque temos xente moi importante na banda deseñada en Galicia e ás veces non están en todos os foros que terían que estar, non? Entón estou de verdade satisfeita de que estea no Culturgal. Nun cachiño está con nós Xavier Alcalá, co libro Verde Oliva. Mais tarde estará con nós tamén Agustín Fernández Paz, co Rapaces de Espazo Lectura. E agora, pois, quen está connosco é José Domingo. José Domingo é ilustrador e debuxante, fixo o mellor cómic do 2011, segundo o Salón do Cómic de Barcelona. Ele é un home que naceu en Zaragoza, pero é galego, non? Porque aos 8 anos veu por aquí, é porque estás instalado na Coruña, non? Sí, levo como a 6-7 anos vivendo en Coruña, vivendo en Galicia desde os 8. Bueno, José Domingo é o autor dese cómic que temos aí que se chama Aventuras de un oficinista japonés, non? Que é un cómic que un bo día, con moito traballo de atrás, as cousas non pasan porque sí, lanzou a fama, non? Cando lle deron ese premio do mellor autor de cómic no 2011 no Salón do Cómic de Barcelona. A historia dun oficinista japonés que non dá chegado a casa, non? Sí, bueno, trata de chegar a casa e polo camiño sucedenlle un montón de cousas estrambóticas a cal máis estrana. Bueno, non sabemos, esa é a gracia do cómic, non? Como o trasecto de volta do traballo a casa transformase en unha odisea completamente tola, non? De como chegar a casa, se chegará, non chegará, o que lle pasará na seguinte volta, non? Claro. Que foi para ti o premio que che deron no Salón de Barcelona? Bueno, supón un respaldo moi grande, non? Porque precisamente o premio do Salón de Barcelona, entre outras cousas, é que aparte do premio nacional é o premio de máis recoñecemento que hai en España, ten o aliciente de que ese premio cho dan os propios compañeiros de profesión, non? Porque é a través das votacións dos profesionais do sector. Entón, sintes que chegaches e que tes pois aí o respaldo dos demais compañeiros, non? Que che votaron a ti como mellor traballo e, bueno, dá tamén unha satisfacción extra, non? Parece que ser recoñecido polos teus iguais, non? Claro. Bueno, as historias deste oficinista xaponés, bueno, estades vendo que estamos pelexándonos con María Fumasa para poder escoitarnos, pero eu creo que podemos. A historia deste oficinista xaponés que non dá chegado a casa e que tarda tanto en chegar, naceu con 5 páxinas, non? Como un encargo do Salón do Cómic de Ourense, foi? Sí, surdiu para o fanzine das Xornadas de Ourense, non? Habitualmente, bueno, coñecemos a organización e ten bastante que ver en canto a relación persoal con Polaquia, no? Da que eu formaba parte, e, bueno, sempre sacan un fanzine para eses días. Bueno, pedíronme 5 páxinas para facer e decidín, tiña a idea un pouco aí na cabeza, e dixen, bueno, é unha cosa un pouco estrana, é unha historia un pouco experimental, pero, bueno, vou na facer, no? Que en 5 páxinas, pois se sabe un churro, pois non morre ninguén, no? E ao revés, quedou unha historia moi chula e daba moitas posibilidades e moito pé a continuala, e dai que decidirse pois presentar o proxecto a unha editorial e ampliar, no? Ata formar un libro desas 100 páxinas que ten este, no? Este libro saiu casi o tempo en Francia e en España, non? Sí, saiu pois apenas con unha diferencia dun mes. Saiu en decembro en España e en xaneiro para o Salón de Angoulême saleu en francés coa mesma editorial, non? Que é unha editorial que traballa tanto en España como en Francia, así un pouco de maneira conxunta, todos os títulos sácanos en bilingüe, non? En un sitio e en outro. E agora a novidade é que está en inglés tamén xa. Sí. Xa tes en 3 idiomas, non está nada mal. Sí, é moito decir, non? Para unha obra muda que sí. saia en outros idiomas, pero
Eso tamén é certo. Hai que ver que... Eso é algo que non remarcamos. Un cómic no que non hai ningunha palabra, máis que, bueno, algunha exclamación. Catro onomatopeyas Claro. contadas. Entón, sí, ten a súa gracia que salgan idiomas, non? Sí, o que pasa é que como es todo de editorial, pues vai en consonancia pois Claro. o idioma co ámbito de venda e tal, pois sí, pues funciona así, ¿no? É un pouco paradóxico, pero sí. En inglés, para onde sae? Saiu agora en outubro en Inglaterra e sae en xaneiro en Estados Unidos tamén coa mesma editorial, a edición inglesa é tanto, o sea, é da mesma editorial tanto para Estados Unidos como para Inglaterra e non sei se Australia ou outros países nos que se fale inglés. Bueno, certo que hai, decíamolo antes, hai un pool de xente que se dedica á ilustración e á banda deseñada, non? En Galicia moi potente. Estes días está, por exemplo, David Rubín estreando El Héroe 2, non? Sí, precisamente está aí de ruta. Está aí de ruta estes días, é certo, ti estás recén saídiño do forno este en inglés, non? Polaquia tivo moito que ver con isto, porque hai uns anos formouse un colectivo de xente que se chamaba Polaquia, na que estaba José Domingo, un colectivo de banda deseñada que facían a revista Varsovia, da que ti foches co-director, non? E que hai hoxe un ano rematastes ese proxecto. Sí. Hai hoxe non, pero hai estes días un ano, en decembro. Estamos aí a piques. En decembro, sí. Porque, bueno, Polaquia foi, durou 10 anos, bueno, foi pois unha etapa importante nas vidas e trayectorias profesionais de todos os que formamos parte do colectivo, no canto que tratábase de unha iniciativa que surdiu, eu non estaba ao principio, estaban David Rubín, Quique Benlloc, Jano e Alberto Vázquez, surdiu un pouco como unha alternativa para poder editar cómics en galego porque daquela non había donde, non había quen se ocupase daquelo, ¿no? Entonces decidiron autoeditar os seus propios cómics e dali sacaron unha revista que foi un pouco pois o book insignia do colectivo, que é esta que temos aquí, Varsovia, que temos Varsovia, sí. o último número. Cantos números? 16 foron por aí? 16 foron. E bueno, para todos foi como un pouco un canle hacia a profesionalización, ¿no? Foi dar un pasiño máis a publicar pois en algún fanzine ou cousas soltas ou presentarte a concursos, pois xa verte publicar en papel con unha revista de certa entidade e que tiña un pouco máis de chegada xa, no? E ademais rodeado pois dos compañeiros. E por outra banda tamén ver o mundo do que é a edición desde outro lado, no? Porque aquí facíamos nos todo, no? O que tanto pois a preparación da revista, cada un facía os seus cómics, pero aparte pois a selección dos contidos, claro, a maquetación, o ir á imprenta, o distribución e demais. O mundo da banda deseñada ten algúns países que son os que teñen o gran mercado, non? Francia, sí. Estados Unidos, Xapón. En Xapón, eu o que teño escoitado é que non hai maneira de entrar, non? Que funcionan eles coa súa xente de banda deseñada que é moi difícil entrar. Sí, Xapón é un país bastante hermético nese sentido que adícase máis ben a exportar o seu e o fan moi ben porque o manga a día de hoxe está en todos lados, non? Pero son máis reacios ao millor pues, a entrada de cousas de fora, ¿no? Pero ellos teñen tamén unha cultura así moi como moi cerrada, moi súa, moi de illa, ¿no? Que é o que é no fondo. Pero últimamente sí que están empezando a abrir un pouco o camiño, teñen publicado no último ano, eu coido que se publicaron 2-3 obras que eu saiba de autores españois allí, publicou Paco Roca, Natacha Bustos. Paco Roca é o de Arrugas, non? Da película. Non sei agora se o que sacaron ali foi Arrugas, coido que sí, que foi Arrugas. E bueno, parece que está aí abréndose un pouquiño, pero bueno, é un mercado moi complicado de chegar. E tendo o teu oficinista xaponés, non sei como sería a cousa, se é máis complicado a chegar yo ali ou non, porque no resto estás en todos, en Francia e no mercado inglés, non? Sí, non sei, a ver, estaría ben, de feito, pois, ahora que hai un pouco ese cauce aberto, pois, poderíase facer a intentona, non? Claro.
teño un pouco de dudas porque non sei se lle sentará ben que o rollo sea un oficinista xaponés e igual o de Xapón paseino por alto e Claro. non sei, o millor Non che preguntei por que xaponés o oficinista este que non dá chegado a casa? é un tópico, non é unha premisa de partida. Da xente que traballa moi ordenada, claro, moi como- recta, que nunca lle pasa nada, non? Claro, como cómic mezcla aí o rollo do tío como moi gris, moi de oficina e tal, con despois unha sucesión de sucesos aí alocados, Sí. tolos, pues, un pouco aí o tópico, non? Se di que onde pasan eses dos contrastes así de unha forma máis chamativa, máis forte, pois non en Xapón, esa idea que temos aquí dende Occidente un pouco, pois que son moi serios para o curro e moi metódicos, pero por outro lado tamén teñen aí pois programas de televisión completamente tolos, pois todo o tema dos monstruos e a imaxinería así dos manga, Claro. o rollo dos disfraces, bueno, que teñen as dúas facetas aí mezcladas na forma moi exacerbada, non? Como funciona, falábamos dos mercados, non? Como funcionan as editoriais do cómic? Porque hai algunhas grandísimas editoriais, non? Nas que non todo o mundo quere traballar. Eu coñezo algunha xente que di que hai nas que te devoran, ou seja, que fan que todos os seus autores sexan iguais ou que traballen da mesma maneira, non? Sí, Ti que claro, opinas? aí cando eu nunca traballei con unha editorial así moi grande, pero o que está claro é que cando son editoriais pequenas sempre tes máis liberdade porque, bueno, a aposta ao final é un tema de pasta, no? A aposta económica non é tan grande, entón aposta máis ben pola calidade ou ben polo especial que pode tener a obra. E nas grandes, como xa meten moita pasta, xa están pensando en ter unos beneficios determinados, no? Pois chegar a unha cifra de vendas concreta, xa se meten un poquinho máis no que era a obra incluso, no? Pois tes que facela así ou asá, ou buscamos determinado estilo, tamén pagan máis, entonces moitas veces a liberdade do autor o que son os dereitos que cedes, no? Porque aquí traballase cedendo os dereitos de reproducción, no? Claro. Ti os cedes para un país, para un idioma, e daí ti levas unha parte das vendas, no? Entón, cando eles che pagan máis adelante, normalmente é a cambio de sacrificar un pouco esos dereitos que tes ti como autor, porque normalmente, por exemplo, en Francia quedan cos dereitos de venda a outros países e normalmente é difícil que ti vexas como se che pagou unha cantidade moi grande ao principio, pois logo xa o que les queren é levalo limpo, no? En Estados Unidos que funciona moito o tema dos superhéroes, no? Como son un rollo de franquicia, de ter aí pois unos superhéroes e que o que cambia o personaxe permanece, pero o que cambia son os autores, pois moitas veces tamén buscan xente que saiban que vai vender pois polo estilo ou porque o estilo é mimético a de outros autores anteriores, non teñen tampouco tanta chance a mellor para facer unha obra persoal, no? Claro. Últimamente tamén está cambiando, depende un pouquiño de editorial, de certos títulos tamén. Hai títulos que o millor non son a estrela, non é a colección estrela de Spiderman, entonces pois os autores eu coñezo, no? Amigos meus como Emma Ríos ou David Aja están facendo cousas moi novedosas e de moita calidade e que se alonxan bastante do estándar a que nos ten acostumados un pouco pois ese mercado de superhéroes, no? Pero tamén a cambio de que son coleccións máis pequenas ou que, bueno, non teñen tantas expectativas postas, con lo cal, pues, os deixan un poquinho máis libres, Claro. ¿no? Imos falar deste cómic, da estrutura, de como traballaches, de como funcionaches con el, non? Porque cada páxina do oficinista japonés o que ten é un traballo de chineses, non? Porque é super detallado, o lector pode estar vendo, eu non sei se incluso varios niveis dentro do libro, atopando detalles, cousiñas que están por todas partes, non? Por que o fixeches desa maneira? Parece que pedía o libro pedía un pouco ese rollo, ¿no? Estás contando a historia do oficinista, pero a sucesión de cousas, todo o que pasa, pois ten que acompañar, ¿no? Aparte do que lle pasa a él en concreto en cada viñeta, se ademais toda esa tolemia que ten o cómic, o entorno está xogando no mesmo, ¿no? No mesmo sentido, pois no fondo están pasando tamén cousas así estranas, no? Pois son
un bicho que sae zampa un gato que había por aí, Sí. un señor de fondo que está facendo non sei que. Pues bueno, todo eso axuda a conformar un pouco ese universo do oficinista no que calquera cousa pode pasar, ¿no? Claro, En toda a calquer momento. loucura na que el se está vendo inmerso, non? Claro. Sen querelo. E non ter diálogo, en que te condiciona a ti? A verdade é que, como plantexei o cómic desde o comenzo sen diálogo, pois non o botei en falta, non? En ningún momento. Non, era un cómic que non o pedía, non, é o que é, o sea, acción, o que son as accións e a expresividade do protagonista e os entornos, bueno, o fondo, no? O entorno do oficinista é un personaxe máis, no? Pois todo elo, se lle pois palabras, parece que perde un pouco esa forza que ten, no? De esa inmediatez, o millor, no? De ver e de sumersirte no mundo. Se estás aí parando e racionalizando, además, meter texto, meter palabras é un pouco racionalizar o que está sucedendo, que é imposible, o sea, Claro. non hai forma de racionalizar o que pasa neste cómic, co cal, pois parece que é contradictorio e xogaría en contra do resultado final, ¿no? Claro, bueno, estaba vendo que di a propia editorial, non? Porque nesa solapiña na que conta de que vai, pois de perros voadores, yacuses, sushi xigante, amistosos animais do bosque, familias caníbales, que máis, civilizacións olvidadas, monstruos mutantes, todo iso o que el vai atopando e que lle impide chegar a casa nese día, non? Sí. Todo, como traballaches ti os planos? Porque tamén é singular neste cómic, non? Sí, básicamente hai un plano para todo o cómic, ¿no? É unha vista cenital, ¿no? Desde arriba, como Sí. en perspectiva isométrica, ¿no? Como eran os videoxogos antigos. E que puxeche o máis difícil, o sea, un único plano sen diálogos. Sí, era Con como, moito de arredor. Era como rizar el rizo aí. Sí. O que permitía elexir ese plano porque, bueno, gustábame a sensación de esa dos videoxogos de avance constante, ¿no? Que o personaxe Sí. vai avanzando por un escenario, vai descubrindo, van pasando cosas, e pola outra banda, ao final é realmente a mellor forma de explicar todo o que pasa e de marcar todo, de poder dar moita información e que pasen moitas cosas, é precisamente estar vendo todo o tempo pues el escenario un pouco como se fose un plano de arquitectura. Estás vendo desde arriba, é como se estiveses vendo todo o que pasa. Todo o a que vez, ¿no? pasa, É sí. como tamén se o lector fose un pouco unha especie de deus aí vendo desde fora, ¿no? Todo, e desde arriba todo o que sucede nos macaquiños das páxinas. Bueno, con este libro en concreto, que vai pasar agora? Porque decíamos, saiu en España, saiu en Francia, o mellor autor, non? No Salón do Cómic de Barcelona, saiu xa en inglés, vai ir polo mercado todo o mundo. E agora que esperas dela? Hai máis que pedirlle? Bueno, a min estou bastante expectante a ver que sucede en Estados Unidos, ¿no? Coa edición do libro, porque, bueno, é un mercado tan grande e que ten así bastante peso, porque, bueno, obviamente este cómic iría polo canle máis do indie e tal, ¿no? Pero tamén hai moi boas editoriais e moi boas publicacións ali e moito público, entón, a verdade é que estás aí, pues a ver que acollida ten, ¿no? Porque Claro. aquí, pues, no teu país xogas un pouco en casa e, bueno, pues pregúntome se funcionará, ¿no? Para outra cultura, outra forma de entender, que parece que sí, ¿no? Porque é bastante universal, o non ter textos, e tratarse de non ter unas referencias así culturais ou tal moi definidas, pero eu estou bastante expectante con eso. E logo, bueno, pues eso, quedan moitos terreos por explorar, ¿no? Ainda que soa moi grande, ¿no? O tema de Estados Unidos, logo hai mercados máis pequenos, Claro. Italia ou países como Alemania ou sitios así que, pues tamén, a mí gustaríame que o libro chegase a contas máis sitios mellor, ¿no? E en que andas agora? Pois agora estou preparando outro tebeo máis breve, máis unha cousiña máis pequena para que se irá para o ano que ven, e o tempo traballando pois tamén en diversos proxectos de cómic, ¿no? Escribindo outro que teño aí a idea de tempo sobre a Idade Media, tamén unha cousa así de humor e bastante Humor como bastante este, toda. humor negro. Sí. Sí, non é o que che gusta. Solo que aquí sí que van falar as personaxes e tal.
a idea que fose un cómic ambientado na Idade Negra, o sea, na Idade Media, na época da Peste Negra. Sí. Os protagonistas serían así como tres desechos sociais, ¿no? En plan de mendigos e demais, e bueno, sería unha especie de odisea tamén, ¿no? Dos tres persoaxes. Ahora estás metido neso, decías, non? Agora, bueno, neso estou lendo e informando. Estás empezando. Sí. Porque ti fas todo, non? Dende escoller a historia, colorear tamén, que hai quen non colorea, hai xente que fan pois diferentes, non? Sí. En algúns cómics, ti neste e nos outros que tes fas todo no cómic, ata o color. Sí, a verdade é, bueno, cando, como que decíamos antes, ¿no? Dependendo do mercado, pois hai mercados no que é máis factoría, en cambio, pois, neste tipo de cómics así un pouco máis como que indique que faz a túa obra, pois a min a maioría da xente que coñezo que fai, no, como eu, pois gustanos ter o control da obra, o control total, absoluto, no? claro. A cor, pois se noutros tipo de cómics é como un trámite, pois para que o cómic sexa máis bonito e tal, a min gustame tratalo como se fose un elemento narrativo máis, no? Este TVO se non ten cor, non é o mesmo TVO, no? Non está contando o mesmo. Claro. Pois son última cousa, pero a cultura do cómic por Galicia como anda? Eu creo que está a tope, a tope, sí, aí temos agora mesmo un grupo de xente que está facendo cousas de moita calidade. Da parte vosa e da parte dos lectores? Da parte dos lectores, hai un poquinho aí falta o pulo editorial e que se publiquen pois máis obras en galego e que podamos chegar tamén pois por esa banda, no, os lectores. En xeral o medio do cómic, o tema dos lectores está gañando nos últimos anos moitos adeptos, sobre todo co boom da novela gráfica e tal, pero todavía hai que ir un pouco máis aló. Pois José Domingo, parabéns polas aventuras do oficinista japonés en inglés, en francés, en castelán, en todo, que sigas traballando así. Moitas grazas.